Vale. Podesme dicir así algo da zona, dos veciños, se sodes moitos veciños, e a que vos dedicades, máis ou menos, se todos se dedican... Non é un pueblo pequeno, somos, a ver, déxame contar, unha, dúas, tres, sete casas, e casi en cada casa hai unha persona, e as máis delas maiores, o sea, que os máis novos casi somos eso, a miña muller e eu, e van a dúas nenes que non. Entón, esa é a única explotación que hai por aquí? Si, tanto neste como en dous outros pueblos alrededor. Vale. Dende cando vos dedicades Pois a gandería? levamos coa explotación cerca de 6 anos, me parece. Debe facer ahora 6 anos que estamos coas vacas. E traballades todos tamén? Si, meus pais principalmente son os que máis están durante a semana e eso, e eu polas tardes tamén fago. Un pouco de complemento ao teu Efectivamente, traballo de ao veterinario. meu traballo de veterinario. Moi ben. Bueno, conta un pouco da explotación, que tipo de animales tes? Temos dous tipos de animais, temos vacas mansas, o sea, mansas no sentido de que teñen a corte e que manexanse máis dun sitios para outros. E despois temos vacas de tipo cacheno tamén, raza cacheno, que son as que están sempre fora. Son os animais máis rústicos e máis... Que diferencia hai entre os dous tipos, máis ou menos? A diferencia principal é o manexo, o tipo de manexo que che permite. As cachenas están ali moi localizadas nun sitio e solamente se poden mover naqueles pastos de ali de alrededor porque non son moi fáciles de manexar, porque nunca se tocan, por así decirlo. Mientras que estas da casa non, estas da casa metémolas e sacámolas á mañá e á noite, botasellos do cerro, sacasellos o leite que lle sobra, entonces son máis manexables, nese sentido. E son razas galegas? Son cruces da raza galega, as da casa son, eso, hai dúas ou tres